Buenos días a todos. Primero de nada, bienvenidos a la Casa del Agua. Mi nombre es Ricardo Vázquez, soy el director de I+D+I de Emalsa y tengo el privilegio desde hace ya 13 años de empezar este acto, que para mí es un acto muy interesante y muy emotivo, y que además hoy tiene una especial relevancia porque estamos casi los que empezamos. Agradezco mucho a la concejala Yoya que haya podido venir hoy, porque no es habitual y es muy de agradecer, ¿no?, la implicación en este caso del Concello, que siempre es máxima, pero hoy lo que quiero es poner en valor que ese señor que está ahí en el medio, con la chaqueta de Hábitat, que se llama Santi Vázquez y que no es primo mío, empezamos esta aventura pues hace unos 14 años, así conociéndonos, él entró por la puerta, preguntó por alguien, quería hablar con alguien, hablamos. Yo acababa de empezar mi andanza como director de I+D+I de Emalsa y él me contó una historia que a mí me pareció muy interesante y que voy a intentar compartir hoy como acto inspirador, ¿no? Y es que nosotros como Emalsa, que somos una empresa que tenemos ya más de 120 años de historia, siempre nos habíamos preocupado del agua, ¿no? Y creo que no lo habíamos hecho del todo mal, porque de alguna manera somos una empresa ejemplar a nivel nacional. Tenemos una situación económica envidiable, una situación de infraestructuras muy buena, una capacidad de gestión demostrada, pero de alguna forma Santi me puso en la cabeza en aquel momento que yo empezaba a hacer cosas de innovación, que había una cuestión que no estaba muy bien tratada, ¿no? Y era la relación entre el agua que nosotros utilizábamos, muy focalizada en aquello que se llamaba, que se llama el embalse de Cecebre, y el medio ambiente. Y es cierto, nosotros como Emalsa siempre hemos trabajado con el agua. Nunca nos había preocupado, entre comillas, demasiado lo que pasara fuera de la lámina de agua del embalse, ¿no? Y él puso en mi cabeza la necesidad de que eso, de alguna manera, empezara a ser algo que la sociedad asumiera. Y me pareció no solamente interesante, sino también necesario, porque siempre estábamos buscando alguna forma de conectar a las personas con lo que nosotros hacíamos, y que no fuera solamente a través del recibo del agua, que era lo que la gente nos echaba en cara. Y de alguna manera el empezar a pensar en el agua no solamente como lámina de agua, como embalse o como río, sino también como territorio, nos pareció que tenía que ser un camino que deberíamos recorrer. Y lo recorrimos. Y la primera acción que inventamos, o que inventaron estos señores de Hábitat, a los que los agradezco muchísimo, fue por qué no nos incorporábamos a un concurso que ellos tenían, un concurso de dibujo que utilizaban para hacer su calendario, y por qué no hacíamos de eso una actividad anual, de manera que pudiéramos trasladar a la sociedad el conocimiento sobre el medio natural que rodea el embalse, en este caso, animales y plantas, ¿no? Y además con un perfil de competitivo, pero sobre todo participativo. Y 13 años después aquí estamos, ¿no? 13 años después, 13 ediciones ya, cada año es un reto, porque la verdad es que es un esfuerzo, sobre todo para tus compañeros de Hábitat, el conseguir la participación que se obtiene, el tener la calidad que vais a ver después cuando se den los premios de los dibujos que se obtienen, pero sobre todo lo que tiene más valor para nosotros es que gracias a esta actividad mucha gente ha entrado en contacto con la naturaleza que rodea el embalse y de alguna manera, si os fijáis en ese gráfico que puse ahí, empezamos a entender el abastecimiento de agua de otra manera. Si os fijáis, hay como una zona en naranja y una zona en verde. La zona en naranja somos los que disfrutamos del agua del río Mero, los que disfrutamos del agua del embalse, los 8 ayuntamientos que están incluidos dentro del sistema de abastecimiento urbano que gestiona Emalsa. El resto es la cuenca del río Mero. En los naranjas hay 400.000 habitantes, en los verdes hay 20.000. Pero de alguna manera todo ese territorio es el que nos provee el agua y es un territorio que todos debemos cuidar. Y una de las misiones que tiene la actividad que empezamos a desarrollar hace 3 años llamada Coagua es integrar a todos los elementos de la sociedad en conocer ese territorio y respetarlo. Simplemente porque entendemos que hay una forma de hacer las cosas que es... No, ya me acaba de jorobar el impacto. Que es una frase que se le atribuye a Jacques Cousteau, que es que solo se protege lo que se ama y solo se ama lo que se conoce. Entonces, evidentemente, si no conocemos el territorio que nos suministra el agua, difícilmente vamos a poder cuidarlo. Lo reflejamos siempre con una foto de una nutria, que es un animal que no solamente es emblemático en el territorio desde el punto de vista de su ecología, sino que también lo es desde el punto de vista de la visión que tenemos las personas de algo maravilloso y bonito que debemos preservar. Yo, por mi parte, simplemente un año más felicitar a Hábitat por la organización y por toda la actividad que desarrollan, darle las gracias y sobre todo daros las gracias a los que estáis aquí, a los que habéis participado y a los que habéis ganado. Realmente aquí hemos ganado todos. Y por mi parte nada más. Muchas gracias. Paso la palabra a Santiago Vázquez, vicepresidente del Grupo Naturalista Hábitat. Todos, agradeceros principalmente os que estades aquí como participantes e acompañantes de participantes. Moi importante, sen vos non habería concurso, se non hai xente que se senta a dibuixar e a ilustrar as propostas que nos facemos todos os anos, non habería este certamen. Si é certo que estes 13 anos de certamen, que son os anos 13, entramos na 14 edición, os anos que ten a miña filla, co cal, pois, bueno, é para mí unhas edicións, pois, bueno, moi importantes e incluso dicir que certámenes como este, que se manteñan no tempo, non hai moitos en España, co cal creo que ten unha potencialidade e unha calidade, pois, extraordinaria, non? Tamén agradecer, lógicamente, ao Concello da Coruña, aquí en presencia de Joan Neira, de Ricardo Vázquez, de Malsa e de Carlos Silvar, que participa como, digamos que ayuda a elegir las mejores obras. Y luego también, pues, agradecer a mis compañeros que organizan todo este sarao, porque recepcionar obras, elegirlas, luego digitalizarlas, todo eso, pues, é moi complicado, non? E simplemente, pois eso, son un vicepresidente de Hábitat. Hábitat leva traballando 46 anos, é unha entidade que xa ten moitos, moitos anos de traballo detrás. Agora mesmo a familia de Hábitat compoñemos 450 socios, e facemos máis de 300 actividades ao longo do ano, a cales estades todas invitados. E logo nos siguen en torno a unas 17.000 personas, non? Eu creo que é unha entidade que todo o traballo que fai de divulgación, de conservación, de posta en valor en xeral do patrimonio natural, é un patrimonio, é unha ONG sin ánimo de lucro que todo isto o fai, pois, sobre todo con xente que vivimos moitísimo isto, co cal vos invito a que integredes a familia do grupo, non? E logo, pois, o que decíamos, este certamen é a 13ª edición, ten moitísimo valor que hoxe en día no mundo da comunicación, das redes sociais, de estar diante das pantallas dos móviles, poidamos sentar os nenos, ou que os propios adultos nos sentemos, para que durante unhas horiñas ou un tempo poidamos ilustrar, entrar en contacto con unha imaxen ou con unha proposta de flora ou de fauna que Hábitat fai. Eso para min ten moitísimo valor e moitísimo mérito. É moi difícil hoxe en día que poidamos, os que temos adolescentes, fillos adolescentes ou nenos pequenos, é moi difícil sentaros durante un tempiño para que se poñan a dibuixar, non? Moi, moi complexo, non? Penso que nada máis. En principio, eso, volver a agradecervos que estedes aquí, moitísimas gracias, nada máis. Paso la palabra a Carlos Silva. Bueno, saludos a todos. Eu como son o único do gremio de ilustradores de natureza, pois dende este punto de vista alégrome moito en que, por un lado, se manteña este certamen ao longo de tanto tempo, no? Que me parece unha iniciativa moi, moi bonita e, claro, son parcial, no, neste sentido, pero considero que así, que unha iniciativa bonita no sentido de, dende o punto de vista de ilustración e do punto de vista do ambiental, no? E entonces, eso, alégrome moito de que se manteña ao longo de tanto tempo esta iniciativa e que, ademais, haxa tanta participación, no? Que se vai mantendo tamén ao longo do tempo. O único, pola miña parte, é animarvos a que sigades participando e, por outro lado, e aínda máis importante, que sigades Dibuixando, facendo máis, perfeccionando a técnica e demais, e a ver si hai sorte e se despertan tamén vocacións, non? Hai moi pouca xente, moi poucos ilustradores de natureza, aínda que cada vez hai máis, pero é unha disciplina pouco seguida, non, polo de agora. E entonces, pois simplemente eso, animarvos a seguir. O tema do dibuixo é tamén moi importante a nivel de desenvolvemento persoal, non? E enfocado a preservación da natureza, pois aínda lle dá un contido máis fondo e máis importante, non? E nada máis. Gracias por estar aquí. Ah, perdón. Sígueme yo ya, concellera de Medio Ambiente. Non? Ya está, ya me presento yo. Bueno, ahora sí, imos empezar, que sei que hai moitos nervios e emoción, así que non imos demorar toda a parafernalia moito máis. Pero bueno, eu quería agradecer a todas as persoas que estades hoxe aquí, que participáchedes, ao membro xurado que está aquí para entregar os vosos merecidos premios e a todas as miñas compañeiros e compañeiras do Grupo Naturalista Hábitat. E como dicían antes, vou dicir os datos, porque son sorprendentes, da cantidade de persoas que se presentaron a este certamen, ao 13º, e os que levamos en total, porque son un montón. Entón, este ano, que xa o sei de memoria, presentáronse un total de 188 obras que tivemos a sorte de poder ver en físico, porque claro, aí están escaneadas na maior calidade posible, pero poder velas en persoa sempre é un privilexio. E todas estas obras viñeron dun total de 143 personas participantes, ou sexa que unha cantidade moi grande. Vouvos dicir cantos levamos en total, xa atopo os meus numeriños, sí. De obras destos 13 anos que levamos facendo o certamen, van case 3.000, 2.801, e de participantes, como dicían antes, case 2.000, 1.966 personas que van sumando cada ano a... Ui, caeume. Bueno, esto son cousas do directo. Sigue recibindo audio? Vale, perdón. Que se suman a seguir ilustrando a natureza, porque como dicía antes Carlos, as primeiras fotos que nós tivemos sobre plantas e animais eran fotos que facíamos nós mesmos, tomándonos o tempo de observar a natureza para captar todos os detalles de calquera bichiño que víamos por aí. Entón, que teñades esa paciencia, esa capacidade de observación para coas especies que poñemos cada ano no noso listado, intentar retratalas dunha maneira tan boa é admirable, así que noraboa. Dicirvos que agora vouvos ir chamando un a un, pero se tedes calquera dúbida, esperade ao final e cando recibades o premio non marchedes, vale? Porque imos facer unha foto grupal ao final. Así que nada, vou empezar. Empezamos ca categoría dos máis pequeniños e despois pasaremos aos adultos. Vale. Ben. Vou. A gañadora na especie amieiro é Azul del Mar Carrillo González. A gañadora na especie anémona dos bosques é Mariña Ourense Queiro. A gañadora na especie malvela é Iria Segade Mariñas. A gañadora na especie crista de galo grande é Iria Rocha Clemente. A gañadora na especie cantarela é Zoe Méndez Martín. A gañadora na especie verdiña de ollos brancos é Carmen Cernada Sotero, pero non pode estar hoxe aquí, así que recolle o seu premio Zoe, outra vez. <laughs> Aplauso para Carmen. A gañadora na especie esfinxe abellón é Mara Rodríguez González. O O gañador na especie abella lonxicorne é Guillerme Axeitos Carballal e recolle o premio a súa nai, Patricia Carballal. A gañadora na especie patexa branca é Aroa Muñiz Pérez. A gañadora na especie cicindela común é Clara Piñeiro García. A gañadora na especie ra de Santo Antón é Natalia Rollón Vázquez. E agora vou nombrar a participantes que gañaron, pero hoxe non poden estar aquí. O gañador na especie, a gañadora, perdón, na especie picapau grande foi Valeria Rodríguez Méndez. A gañadora, o gañador na especie corzo foi Nacho Rodríguez Méndez. A gañadora na especie víbora de Seoane foi Elba Cebral Rivas e a gañadora na especie anduriña de cu branco foi Noa Muñiz Cañás. E dicirvos que nesta primeira categoría, na categoría dos menores, o xurado cando fixo o seu fallo para elixir as persoas premiadas, deixou deserto o premio para a especie escarabello escuálido. Ben, agora imos pasar aos adultos. Empezamos. A gañadora na especie anémona dos bosques, gañador, perdón, foi Fabián Martínez Jove. A gañadora na especie malvela é Eva López Gullón. A gañadora na especie crista de galo grande é Ashley Sofía Rengifo Hincapié. O gañador na especie escarabello escuálido foi Pablo Míguez Gude. Pablo. Parece que Pablo non está, así que, bueno, recibe o aplauso igual. <laughs> Gardamos o seu premio para cando poida recoller. Vale, o gañador na especie cicindela común é Oliver Tomé Rodríguez. Vale, e agora vou nombrar outra vez as persoas que non puideron asistir, pero que se cadra igual aparece alguén por aí. Entón, a gañadora na especie amieiro é Claudia Calo Castelao, non está. A gañadora na especie verdiña de ollos brancos é Alicia Escote Fernández. A de amieiro? De esta. Ai, vale, pois Alicia Escote Fernández. A gañadora na especie picapau grande é a Inibushi Yamamura, que non está. Bueno, e despois temos a gañadora na especie de corzo, que é Delfina Abril García Batista. Tampouco está. E as dous últimas persoas, a gañadora na especie abella lonxicorne, que é Isabel Rodríguez Vila, e por último, a gañadora na especie patexa branca, Mariña Aparicio Castro. Bueno, tivemos a sorte de que apareceu Alicia. Dicirvos que nesta segunda categoría as especies que non levaron premio foron a esfinxe abellón e a víbora de Seoane. Ben, entón, agora toca un pouco de redoble de tambores porque veñen os tres primeiros premios. Así que nada, imos alá e xa está. Quitamos a tirita. Vale, a terceira persoa premiada na especie ra de Santo Antón é Giovanna García Cacenic, perdón se non o pronuncio ben. E entrega o premio Ricardo. Bueno, esquecinme de dicir que este premio ten unha dotación económica de 50 euros, aparte da bolsiña e o diploma que leva. O segundo premio, dotado de 100 euros, na especie anduriña de cu branco, é Eva López Gullón e entrega Santiago. Eva leva doblete hoxe. E, por último, pero non menos importante, o primeiro premio dotado de 150 euros é para a gañadora na especie cantarela, Sara Jeffery, e entrega Yoya. Pois xa estaría. Moitas grazas a todas por vir, por participar e non marchedes que imos facer unha foto con todas as premiadas, vale? Grazas de novo.